O B estáse a facendo a gañar por goleada, porén derrotar o Betanzos supuxolle un proceso longo e que malia as diferenzas clasificatorias o equipo de Pose foi un rival difícil que chegou a Abegondo cun bo plan, pero cando foi destapado xa non houbo freo para o cadro de Devesa. O primeiro gol creouse no minuto 36, cando Lemos finalizou con acerto un bo contragolpe levado por el mesmo en sintonía con Romai. Con esa vantaxe mínima chegouse o descanso e nada máis regresar o Fabril acadou o gol que xa botou do partido o Betanzos. Centrou Luís e marcou cun gran remate Jorge Cano. Este 2-0 abriu unha segunda parte que tivo un comezo implacable por parte dos locais, 15 minutos demoledores. Vela asinou o terceiro gol nesta curiosa xogada na que Teles pega co balón no poste, o capitán fabrilista estivo máis rápido que os defensas e recolleu o rexeite para marcar. O Betanzos víase xa con poucas opcións e menos cando no minuto 58 foi expulsado Michi Leal por dobre cartón. O segundo gol antes de cumprirse o minuto 1 de partido da segunda metade fai que o equipo entre nunha dúbida continua durante os seguintes 10 minutos e logo cae o terceiro e a expulsión, de aí a goleada. Unha goleada que levou como nome propio de Luís Fernández nos dous últimos tantos. Recibiu de Álvaro Lemos o balón co que acadou o 4-0 no minuto 60. E 3 despois, tamén dende a banda dereita, chegou o balón que tocou Jorge Cano e levou a gol outra vez o dianteiro centro Luís cun gran disparo, o 5-0 definitivo. Cuando el equipo se ve con un resultado amplio y aún encima ellos se ven a gusto porque se les ve, se les nota en el campo que están haciendo bien las cosas, que están disfrutando del juego, pues eso es evidente, que te da más